Temos ante nós non só unha oportunidade industrial, senón, ao falar de industria falamos de economía, unha oportunidade económica para xerar emprego, e ademais emprego no rural, para xerar unha nova industria coherente cos obxectivos que presentamos a Bruselas na Estrategia de Especialización Intelixente da Xunta de Galicia 2014-2020, e para xerar unha nova industria ao servizo da recuperación económica. Non en van, esta Estrategia Integral de Impulso de Biomasa 2014-2020 prevé unha mobilización de 450 millóns de euros ata o ano 2020, 450 millóns de euros que investiremos ata o ano 2020, axudas directas que superarán os 89 millóns de euros e unha previsión directa de postos de traballo, de creación de novos postos de traballo en 1.000 novos postos de traballo de forma directa. Temos, polo tanto, unha oportunidade galega que nos permitirá pechar a cadea de valor a este lado dos Ancares. Unha estrategia dos galegos, xerada por galegos e destinada a galegos. Temos ante nós esa oportunidade. Démonos cita aquí para dicir que as administracións, os axentes implicados, estamos decididos. Estamos decididos a camiñar da man co mesmo paso para aproveitala e para crear unha auténtica industria de biomasa en Galicia. Unha actividade empresarial punteira que permitirá a nosa terra aproveitar a oportunidade que ten